Quería centrarme sobre todo, porque creo que era a finalidade fundamental de Manaia para meter esta ponencia, que se sale un pouco do resto do programa interesantísimo. Vou centrarme sobre todo no que supuxo a publicación do Regulamento de Adopción Internacional, que é o único que pois revoluciona un pouco, polo menos sacude un pouco a panorama xurídica, a panorama legislativa da adopción internacional. Vale, xa vos comentaba que a priori é bastante tostón o tema, pero para que o vaiades identificando un pouco ao largo da miña ponencia, quería ver como as novedades son un Zeppelin, non un Zeppelin no sentido de algo grande, moi inflado, que parece que todos estamos desexando ter, sobre todo no panorama da adopción internacional pola problemática que existe en torno á adopción internacional. Creo que fai ano e medio aproximadamente eu tuve a oportunidade de estar neste mismo sitio falando da distinta problemática que hai en torno á adopción ou das dificultades que hai en torno á adopción, especialmente na adopción internacional, se cadra. En ese sentido, este reglamento de adopción internacional tentou un pouco por orden, sobre todo en temas especialmente complexos, como pode ser o tema dos organismos acreditados para a adopción internacional, para que todos nos entendamos as ECAIs, o tema dos custos, o tema dos expedientes que hai en cada un dos países, temas que son, pois, por decirlo de algún xeito, puntos de inflexión especialmente conflictivos en adopción internacional na actualidade, por a lentitude que se está experimentando na adopción internacional, por os longos tempos de espera cada vez máis, polo tema das ECAIs, unha cousa vai unida ca outra, precisamente os longos tempos de espera leva aparellado moitas veces un desaxuste dos custos, un desaxuste da situación económica. En Galicia, ademais, por desgracia, supoño que teño que decir, temos a experiencia moi directa do que supuxo esta quiebra, podo decir, de feito dos organismos acreditados para a adopción internacional. Entón, este regulamento pretende un pouco por orden neste sentido para abrir un novo escenario dentro da adopción internacional. Ben, como vos decía, isto é un Zeppelin, non? Estas novidades normativas, parece que todos estamos ansiosos destas novidades para regular o noso esquema, a nosa fotografía da adopción internacional. Cada unha das comunidades autónomas para establecer un pouco o orden dentro da adopción internacional. Quixen facer un desinfle total ca realidade, porque o primeiro que nos di ese regulamento, a disposición adicional, o primeiro que nos di é que estas novidades únicamente se van a aplicar para os novos expedientes de adopción. Co cal, tendo en conta a situación dos expedientes que temos en espera e do que se está presentando cada día en adopción internacional, pois é un pouco un plus. Un plus no sentido de que o gordo é o que temos aínda por xestionar, vale? Entón, sí que é certo que isto vai supoñer un novo marco, un novo escenario, co que vamos a traballar para o futuro, pero xa queda moi claro dende o principio que isto será aplicable para os novos expedientes de adopción internacional. Os novos expedientes, este regulamento establece que entra en vigor aos 3 meses da súa publicación, que ven sendo o 4 de xullo. O 4 de xullo será o día que empece a funcionar este regulamento, polo cal será aplicable a todos os expedientes de adopción internacional que se presenten a partir desa data. Ata entón, os expedientes seguirán traballándose como estaban ata o de agora. Neste sentido, un dos apartados que máis regula este regulamento, a gran novidade, teremos oportunidade de volver sobre ela, é o tema da acreditación dos organismos acreditados para a adopción internacional. Neste sentido, se produce unha pequena revolución. En este sentido, tamén esta disposición transitoria única tamén di o mismo. Di que se os organismos acreditados para a adopción internacional que existen ata o de agora non pasan a unha acreditación estatal, como teremos oportunidade de analizar ao longo da presentación, nese caso, en calquera caso, terán que finalizar os expedientes que teñen asignados, co cal todos os organismos acreditados para a adopción internacional que hai a día de hoxe, en Galicia e nas outras comunidades autónomas, con independencia de que regularicen a súa acreditación e pasen ao novo sistema, vaimoslle chamar, con independencia deso, terán que finalizar os expedientes que teñen asignado ata o de agora. Isto vai ter certas repercusións que podemos ir analizando pouco a pouco conforme vayamos avanzando na presentación. Vale. O regulamento establece o obxecto. En ese obxecto sinalei un pouco en negrita o que
realmente grandes novedades. Vale? O regulamento métese sobre todo na iniciación, suspensión e paralización de expedientes. Isto vai ter bastante importancia, establece o número de expedientes que se poderán enviar a un país, establece a orde que terá ese envío, establece o procedimento para acreditación aos organismos acreditados para adopción internacional, gran novidade neste sentido. O modelo de contrato non é como tal unha novidade, porque, por exemplo, nos en Galicia fai xa bastantes anos, creo recordar que no 2012, se non me engaño ahora mismo, xa tiñamos este modelo publicado. Outras comunidades autónomas tamén teñen o seu modelo, pero sí que supón unha novidade que a partir de agora é un modelo estatal, un modelo que se regula a nivel estatal, co cal todas as comunidades autónomas, todas as familias que se ofrecen para a adopción estarán rexidas o seu procedimento de intermediación por un contrato que ten un modelo único para todo o Estado. Perdón. E tamén resulta de especial importancia, é unha gran novidade, a creación dese Rexistro Nacional de Organismos Acreditados para a Adopción Internacional e un rexistro tamén de reclamacións e de incidencias. Ao final da ponencia contareivos un pouquiño desto, pero, bueno, en calquera caso sí que é unha novidade. Hasta todo agora non tiñamos nin Rexistro Nacional de entidades, nin tiñamos reclamacións e incidencias como tal. Vale? A iniciación, respecto da iniciación, cando estamos a falar de iniciación é algo que a todas as familias probablemente os supón certa inquedanza, porque a iniciación é a iniciación de tramitación nun país determinado. A apertura dun novo país, cousa que a todos nos ocasiona, tendo en conta o panorama da adopción internacional, pois determinadas ansias, pero que como administracións temos a obriga de tomar con bastante prudencia para evitar descalabros, se me permitide esa expresión, descalabros posteriores, vale? Pois respecto da iniciación, o órgano competente para determinar a iniciación, a tramitación da adopción internacional nun país determinado é, en calquera caso, a Dirección General de Servicios para la Familia y la Infancia del Ministerio de Sanidad, Consumo y Bienestar Social. Efectivamente, a consulta realizará a nós, as comunidades autónomas. Todas as comunidades autónomas participaremos nesa decisión a medida en que se toma normalmente de xeito conxunto, pero o competente, o órgano competente para tomala é a Dirección Xeral. Non vou decir que frecuentemente, porque non é certo, pero sí que xa desde fai tempo, aínda que non tiñamos este regulamento aprobado, porque efectivamente tardou en salir, pero desde fai tempo a Dirección General del Ministerio realiza determinadas consultas a todas as comunidades autónomas, non fai moito fixo unha, en relación cun país determinado, nese sentido nos aporta determinados informes para que as comunidades autónomas nos pronunciemos ao respecto. As comunidades autónomas enviamos as nosas opinións e a Dirección General a que decide. Cando digo que nos pasan información, nesa información vai ser, o regulamento establece a obrigatoriedade de que para tomar esa decisión se teñan en conta determinados informes. E os informes que establece o regulamento son estes alo menos: o do Ministerio de Asuntos Exteriores, Unión Europea e Cooperación, informes de organismos acreditados de adopción internacional que teñan algún contacto nese país, a Oficina Permanente da Conferencia da Haia de Dereito Internacional Privado, por ser o convenio da Haia, como sabedes, o que regula todo o tema da adopción internacional, informes de organismos nacionais e internacionais públicos e privados nesta materia, que traballen nesta materia, e tamén, isto sí que resulta unha novidade que creo que é especial mencionala hoxe aquí, tamén informes de asociacións representativas de familias adoptivas nese país. Vale? Claro, que virtualidade ten para nós como Estado, España, para iniciar a tramitación nun país determinado, non nos van a pedir informes, porque se supón que é familias adoptivas nese país. É dicir, pois, por exemplo, se estamos falando de abrir un país X, no que, por exemplo, un país veciño como Francia xa este traballando nel, se recabará informe das familias adoptivas francesas que tiveran procesos de adopción nese país para pulsar un pouco cal é realmente a situación da adopción internacional nese país. Vale? Isto en relación ca iniciación.
que ocorre ca suspensión ou paralización. Tamén, por desgracia, temos bastante experiencia nesta materia nos últimos tempos en Galicia, e a suspensión ou paralización da adopción internacional nun país determinado é competente tamén para determinala a Dirección General de Servicios para a Familia e para a Infancia do Ministerio. Neste caso, a consulta realízase á Comisión Delegada. Eu tampouco quixen pararme demasiado, certo é que o regulamento sí que establece os órganos o que chaman normalmente en término normativo os suxeitos aos que va dirixido, non? A Comisión Delegada é a Comisión Delegada do Consello Interterritorial de Seguridade de Servicios Sociais, vale? En calquera caso non ven sendo máis que un órgano de representación das comunidades autónomas tamén, vale? É dicir, a consulta non se realizará comunidade por comunidade, sino que será a Comisión Delegada, que ao final é o mismo porque somos os mismos os que estamos. É unha representación das comunidades autónomas. Os informes no mesmo sentido que no anterior, vale? Para a suspensión e a paralización, os informes que están aí detallados. O caso que todos sabedes que tuvemos fai pouco da suspensión en Etiopía, ademais de moito tempo para chegar a él, pero sí que foi determinante os distintos informes que había, sobre todo de organismos internacionais de outros países que foron pechando esta adopción neses países. Vale. Establécese como gran novidade que vos poñía ao principio ao establecemento dun número máximo de expedientes a tramitar. Este é un das medidas que se quere adoptar precisamente para evitar o que nos veu ocurrindo nos anteriores anos de atoparnos un país cunhas listas de espera de expedientes para adopción interminables, inabarcables e en moitos casos imposibles de tramitar na vida de calquera de nós, vale? Temos casos aínda abertos que en realidad ti cando faz un análisis un pouco das cifras e demais dis, bueno, pois aquí hai familias que por moito que en ningún caso tomen a iniciativa de arquivar o seu expediente, sí que é certo que van ser moi difíciles de chegar a xestionar. Estou pensando, como todos os imaginades, por exemplo, en China, non no Pasaxe Verde, non nas adopcións especiais, sino en China, as familias que quedaron en espera de adopción en China, para, por exemplo, China foi un país no que no seu momento houve un boom tremendo de adopción, saliron moitísimos nenos e nenas dese país para adopción noutros países de todo o mundo, e nun momento dado establecese un cambio de normativa e fai que todos esos expedientes estén engrosando unhas listas de espera que realmente non teñen unha virtualidade real, se pensamos realmente cos números de asignacións que se están realizando e o número de esperas. Isto o que se pretende é establecer un número máximo de expedientes para a adopción en cada un dos países. Ollo, é un número máximo de expedientes por país. España ten un número máximo de expedientes, vai ter un número máximo de expedientes a xestionar no país determinado, non por comunidade autónoma. Vale, isto é un dato importante. A partir de agora, todo isto está centralizado no sentido de que xestiónase a través do Ministerio. Porque sepades un pouco como vai o tema con isto, aínda que, como vos digo, o regulamento efectivamente tardou bastante en salir, sí que fai tempo que estamos traballando nestes sistemas de información nacional para ter unha información de todos os expedientes que temos en cada unha das comunidades autónomas. Neste sentido, hai unha aplicación informática, unha ferramenta informática que lle chaman ADIN, ven sendo unha base de datos de adopción internacional na que todas as comunidades autónomas volcamos os expedientes de adopción internacional que temos, de xeito que con determinados datos para poder chegar nun momento dado, cando este regulamento entre en vigor, a establecer ese listado, esa orde de prelación de expedientes en espera para poder determinar no seu caso cales se mandan a cada un dos países. Cando decimos número máximo de expedientes, obviamente no sentido, aínda que non se pronuncia, non se profundiza demasiado a normativa, pero estamos falando de número máximo de expedientes que se mandan e se van mandando paulativamente en función de como se vaya facendo as asignacións nese país, vale? Para determinar o inicio, haberá que valorar as necesidades de adopción nese país e o perfil dos nenos adoptados, é dicir, para realizar unha iniciación que, como vos dicía, xa se está establecendo que será a Dirección Xeral do Ministerio a que determine esa iniciación, hai que valorar este tipo de situacións, vale? As necesidades de adopción e o perfil dos nenos adoptados. O número de adopcións constituídas nos últimos 2 anos nese país, é dicir, valorarase as adopcións que se han realizado con outros países que xa están traballando nel, e os informes dos organismos nacionais e internacionais.
máis. Para establecer a continuidade, hai que establecer un número de novos expedientes que se van a tramitar. Para chegar a ese número se terán en conta esta especie de fórmula matemática, máis ou menos. Será a media das adopcións constituídas nos últimos 2 anos, é dicir, estamos falando xa dun país no que xa estamos traballando. Para chegar a saber cal é o número máximo de expedientes que se van a mandar a partir do 4 de xullo, será esa media das adopcións constituídas nos últimos 2 anos e o número de expedientes pendientes de asignación. É dicir, que se xa hai alá no país tantos expedientes que sobrepasen este número, non se realizarán novos envíos. Non significa que non se podan realizar ofrecementos para ese país. Probablemente as familias podan realizar ofrecementos sabendo cal é a cota de expedientes que ten ese país asignados e así a familia poderá valorar se realmente ese o país o que quere realizar o seu ofrecemento ou se prefere replantear a situación. En calquera caso non se enviarán novos expedientes se o número de expedientes é superior a 3 veces a media de adopcións constituídas nese período. Precisamente todo isto que intenta levar a cabo é por un freno ao envío masivo de expedientes a países para garantizar en certa medida que eses ofrecementos adoptivos teñan virtualidade, é dicir, non vamos a facer brindis ao sol e tampouco, sobre todo, non vamos a crear falsas expectativas ás familias en que dirixan o seu ofrecemento adoptivo a un país no que realmente non está producíndose un fluxo de adopcións adecuado e non vai ter realmente salida. Creo que isto, como todas as novedades, hai certo medo, non podo ocultar que todos nós, todos os que participamos un pouco nesto desde o punto de vista da administración, temos certo medo a que realmente isto sexa unha solución ou que, como corres moitas veces, sobre todo en adopción, cando entre en vigor xa nos teñamos que enfrentar a unha nova realidade que moitas veces é o que nos está pasando nesta materia, pero en principio sí que a finalidade, sí que isto se plantexou con esa idea, vale, de que non haxa falsas expectativas nas familias de realizar ofrecementos adoptivos a países que nun momento dado teñen un punto e sí que están sacando bastantes nenos e nenas en adopción, pero que de repente, de súpeto, frénase por calquera motivo, por cambio da legislación do país, por cambio das condicións nese país, por calquera motivo, moitos expedientes quedan colgados, como por desgracia nesta comunidade sabemos. Obviamente, como xa isto é tradicional en toda a normativa de adopción, nunca o número de expedientes, este número máximo, estará limitado para o caso de adopcións especiais, para o caso de adopcións de nenos e nenas con necesidades especiais, salvo que efectivamente as características da situación sí que precisen desa limitación, pero a priori o que se limita é o número máximo de expedientes en envío de un país, pero sempre cando estamos falando de adopción xeral, cando son necesidades especiais sempre vai estar excepcionado de casi todas estas reglas. Algo que nos preocupa moito e que nos preocupou moito e que dou para moito nas reunións previas que se tuvo en relación con este tema é o tema da distribución, de como se vai facer este envío. Como vos comentaba, estáse traballando a nivel ministerial na creación dunha base de datos para establecer, para recoller toda esta información, sempre con moitos filtros e demais co tema da protección de datos, pero a distribución, a orde de prelación para determinar que expedientes van e non van a estar determinados pola antigüedade do ofrecemento para persoas con certificado de idoneidade. Correcto? Bueno, non dixen ao principio que en calquera momento podedes interromper, vale? Porque senón eu lánzome e parece difícil pararme. Pero podedes interromper cando consideredes, vale? Pero sí que é importante isto, a orden de prelación na antigüedade do ofrecemento para que as familias que teñen certificado de idoneidade, que traducindo é hora exacta de presentación da solicitude para aquelas familias que teñan certificado de idoneidade, vale? Isto, por que ocasionou certa controversia? Porque había comunidades autónomas nas que se traballa de xeito, non todas traballamos de xeito idéntico, e iso supón determinados matices que a priori non teñen moita importancia, pero cando empezas a hilar fino sí que ten relevancia, porque hai comunidades autónomas nas que se permitía a presentación do ofrecemento adoptivo sen ter certificado de idoneidade.
Entón, claro, presentas o ofrecemento adoptivo, esa solicitude previa de familias, por exemplo, nosas, que non presentan ese ofrecemento hasta que non está o certificado de idoneidade, vale? Eso ocasionou certa polémica e certa pelexa neste caso pola miña parte, porque claro, o que non podíamos permitir é que as familias galegas polo feito, da igual, quero decir, ao final todo isto é unha carreira absurda de chegar o primeiro cando en realidade todos vamos ter que esperar e non se sabe moi ben cando, non? Pero en calquera caso sí que chegamos ao acordo de que en calquera caso non se podía iniciar, non se podía meter en ese listaxe a que non tivera certificado de idoneidade e por outra parte nos non queríamos que se meteran a familias que non teñen ese listado e presentaron a solicitude antes. Non sei se me estou explicando. Total, que o que se fixo nese sentido é que todas as comunidades autónomas tiveramos ese momento no mesmo momento, é dicir, que ese ofrecemento que vai ser o que determine a hora de presentación para a prelación a nivel estatal sexa sempre unha vez se teña o certificado de idoneidade, vale? De todos os xeitos, isto supoño que dará lugar a aínda a reflexión por parte de moita xente e podemos aínda profundizar e demais, vale? Unha das grandes novidades no regulamento é a acreditación dos organismos acreditados para a adopción internacional, vale? Respecto desto, creo que é importante salientar, creo que xa o comentei varias veces, pero sí que é importante decir que a partir do 2015 sempre falamos, no eido da protección de menores falamos das novidades da Lei 2015, eu xa nas últimas intervencións que estou facendo creo que xa empeza a dar un pouco de vergoña decir novidades, non? Porque 2015 pasaron 4 anos e en moitos sentidos seguimos con novidades. Amparo na presentación falaba da adopción aberta, que sigue sendo unha novidade, pero que efectivamente fai 4 anos que a temos regulada, non? E efectivamente tamén nesto tuvemos a novidade na 2015 coa modificación da Lei de Adopción Internacional que establecía a priori unha competencia do Estado na hora de acreditar os organismos para a adopción internacional. Entón, sí que é certo que aínda que a lei sí que establecía eso, faltou sempre este regulamento que deixou 4 anos de vacío no que non pudo haber ou non houbo novas acreditacións, porque por un lado as comunidades autónomas non éramos competentes de acordo ca lei, pero por outro lado o Ministerio decía que mentras non houbera desarrollo regulamentario tampouco podía facer, entón quedou un pouco en terra de ninguén, pero tamén é certo que como na situación actual da adopción internacional non é que estén proliferando precisamente este tipo de organismos, non se notou moito, pero bueno, sí que era un tema de certa preocupación, porque igual que neste, noutras materias, tiñamos este vacío, vale? A gran novidade, a acreditación de organismos acreditados para a adopción internacional, o que agora chamamos OAAI, en esta sigla tan difícil, queda en manos do Ministerio. Ata o de agora eran as comunidades autónomas as que tiñamos esta competencia e a partir de agora é o Ministerio do que se trata. A finalidade desta modificación precisamente é acabar con este goteo de dramas que estaban acontecendo en relación con estes organismos. Todos somos moi críticos, en esta mesa tivemos oportunidade de selo en máis ocasións. Creo que estou nun foro especialmente importante nese sentido, porque efectivamente as ECAIs hai que facerlle moitísimas reclamacións, pero bueno, tamén é certo que tuveron un momento de moitísima bonanza, pero que nos últimos anos están pasando momentos tremendamente complexos a todos os niveis. Non vou decir solamente a nivel económico, que por suposto, pero a todos os niveis, porque efectivamente a situación da adopción é complexa e son os que viven de cara ás familias en primeira persoa, vale? Entón, do que se trata é de acabar con ese goteo e realizar unha acreditación única para todo o Estado en función dos países aos que se dirixa o ofrecemento, pero que se establezan organismos sólidos, potentes, por decirlo de algún xeito, que podan traballar e que non haxa desigualdades entre as distintas familias en función do lugar onde están, que teñan nese territorio un organismo acreditado para ese país, noutro territorio non, é dicir, que teñan que valorar o seu ofrecemento tamén en función de onde está situado o organismo, non. Do que se trata con esta medida é dunha acreditación nacional que teña validez para todos os cidadáns, para todas as familias que queiran optar para a adopción en calquera país, vale?
Será a Dirección General do Ministerio a que determine o número de organismos acreditados para a adopción internacional en un país determinado, vale? Outra gran novidade é o réximen económico que se establece para eses organismos, vale? Teremos oportunidade de comentalo, polo menos un pouco para ter un esquema que en certa medida cambia o que hai ata o de agora. E o procedemento para esa acreditación tamén é moi distinto, xa que se realiza un concurso para a acreditación, un concurso ou unha acreditación directa. Ahora entraremos neso, pero bueno, sí que é moi distinto o que facíamos as comunidades autónomas, que se realizaba unha habilitación na que nos presentaban certa documentación e habilitabas ou non. O réximen económico. O réximen económico vai estar fundamentado en dous pilares fundamentais. Un pouco o que xa había, pero vamos a chamarlle de xeito distinto e probablemente teña connotacións distintas. Os custes directos que ata agora conocíamos todos, que son os reais de tramitación, que sempre estarán xustificados. Custos directos que se xustifican a través de factura, pois a validación da documentación, custos que son facilmente xustificables. E por outra parte establecese esta novidade que é a remuneración económica periódica. É unha remuneración económica periódica durante toda a vida do contrato para asumir os custes indirectos. É un tema un pouco polémico, pero vamos allá. Efectivamente, isto dos custes indirectos foi en gran medida a gran ruína de moitas das entidades acreditadas para a adopción internacional. E aquí ven a parte polémica, que todos podemos ter moitas opinións ao respecto, e se cadra é bo momento para debatilas ou xa non. En calquera caso, sí que non sei se coñecedes, supoño que sí, e se non repasámolo aquí, que as SECAIs realizaban unha valoración do custe da adopción internacional en función do tempo medio que se tramitaba nun expediente. Dicir, pois, por seguir co exemplo que todos temos na cabeza, en Etiopía había unha media, vamos a poñer, de 2 anos para tramitar unha adopción internacional. Eu facía unha estimación de custos en función deses 2 anos. Estes 2 anos, o custe do mantenimento do local ali, o custe dos seguros, o custe do personal e tanto, divido, isto é o que toca. Que pasaba? A realidade o que fixo foi que, conforme foi pasando o tempo, eses 2 anos foron converténdose en 3 e chegamos incluso ata 7 anos e cousas polo estilo. Eso fixo que os custes que estaban previstos obviamente se quedaran cortos e foi o principio do fin de moitas situacións, como todos sabemos. Xa digo, isto que estou dicindo pode ser ampliamente discutible, eu tamén podo matizalo hasta o infinito, pero por facer un esquema moi simplista, se me permitides, era esa situación. En calquera caso, o que se pretende é establecer unha remuneración económica periódica. Esa remuneración determinarase en cada caso concreto e o que fai é que vai estar vixente durante toda a vida do contrato. Non é a estimación que fago de 2 anos e despois teño que apañar todo o tempo, non. Mentras non se resolva o expediente de adopción, esa remuneración periódica existe. Esa cuantía será variable e revisable, como ben vos poño aquí. Supoño que vos estades reservando para o final as preguntas nesta materia. Respecto do procedimento de acreditación, como vos digo, o tema do sistema económico dos organismos acreditados para a adopción internacional é un tema totalmente novedoso, que eu creo que no momento en que se empece a realizar estas acreditacións e demais vai ser un foco de bastante lume, se me permitide esa expresión, no sentido de que vai haber que detallar moi ben como se vai establecer e cal vai ser ese custe indirecto, ese custe periódico para cada unha das acreditacións que se tome. E aquí creo que ven un pouco a conta recordar o que vos dicía ao principio dese globo desinflado, na medida en que sempre tendo en conta que isto será para todos os novos expedientes, non os expedientes que están vixentes. Todo o regulamento regula a situación para os novos expedientes que se tramiten a partir do 4 de xullo e non para os que están
xa na súa tramitación, xa en vida. Respecto da acreditación, temos a novidade de que se realizará mediante concurso. Un concurso que se convocará mediante unha convocatoria pública no Boletín Oficial do Estado e que se rexerá polos principios básicos de concurrencia, publicidade, legalidade, equidade e transparencia. Estas cousas, estas palabras tan grandes, están especificamente establecidas no regulamento, vale? Esta convocatoria ten que establecer as bases que rexerán o concurso, a composición do órgano técnico de valoración, medo me dá esa composición, que lle toque estar aí, a formalización da solicitude, como se ten que realizar a solicitude para poder chegar a acreditarse como organismo, e os criterios de valoración. Os criterios de valoración que xa se establecen no propio regulamento, que teñen que estar baseados polo menos nesto, quero dicir, despois cada unha das convocatorias probablemente especificará máis, pero en principio teñen que estar baseados na experiencia de desenvolvemento de actividades de adopción internacional dese organismo que se pretende acreditar, na traxectoria dese propio organismo, en medios materiais e persoais que porá a disposición para realizar ese traballo, esa actuación, o proxecto de actuación e o plantexamento económico que pretende realizar. Realizarás en todo caso unha consulta ás comunidades autónomas onde están radicados estes organismos que se pretendan acreditar. Será a Dirección General do Ministerio a que resolva en base ao informe técnico. Un concurso como podemos ter na cabeza de outras materias. Vale, esa vai ser a forma de acreditarse a partir do 4 de xuño para os organismos acreditados en adopción internacional. E tamén o propio regulamento establece a acreditación directa. A acreditación directa para os organismos que en teoría está pensada como xeito excepcional e provisional, únicamente ata o momento en que se poda convocar novamente o concurso. Estará prevista para aqueles casos no que ese concurso quede deserto, pero se é así non se poderán acreditar mediante acreditación directa aquelas entidades que participaron no concurso, é dicir, non me sirve participar no concurso, non cumplo as características, non cumplo o necesario para gañar o concurso, pero vou pola vía da acreditación directa. Non, solamente se poderá acreditar mediante acreditación directa aquelas que non participaron no concurso. Por motivos de recoñecida urxencia, porque haxe unha situación de emerxencia, de urxencia, múltiples situacións podense nos ocurrir, que deixe de traballar un organismo, que desapareza ademais motivos de recoñecida urxencia que fagan necesario que se acredite un novo organismo, ou porque se trate de unha atención moi especializada, sobre todo cando estamos traballando a adopción de necesidades especiales, vale? Solamente exista unha entidade que traballe esa situación. E tamén pode haber unha acreditación directa no caso de fusións entre organismos acreditados para a adopción internacional. Comentarei non máis adiante, pero está previsto no regulamento a fusión, que é unha situación de feito que se veu realizando nos últimos anos pola situación dos organismos, e o regulamento recolle esa posibilidade de fusión. A resolución de acreditación terá que recoller polo menos estes puntos: as funcións e actuacións para as que se acredita, o país de orixe, estado ou rexión concreto onde se vai traballar a adopción internacional, os custes dos que falamos, tanto os directos como esa cantidade periódica e directa de custes indirectos. Esa resolución de acreditación determinará esa cuantía e será efectiva a resolución de acreditación no momento en que ese organismo se xa acreditado polo país de orixe. É dicir, aquí dende a Dirección General, aquí refírome ao Ministerio, vale? Dende o Ministerio acreditarase, esa quedará en espera de que ese organismo acreditado reúna os requisitos no país de orixe para ser tamén acreditado alá. A acreditación por concurso vai ter unha validez de 2 anos, cunha prórroga tácita de 2 anos máis, salvo que o organismo solicite rematar antes. Nese caso, terá a obriga, según o regulamento, de finalizar os expedientes que ten asignados. As comunidades autónomas, sobre todo onde teñan expedientes, a Dirección General e incluso con audiencia aos organismos, decidirán se esa continuidade de expedientes ten que realizala o propio organismo, outro organismo ou entidade pública. En realidade, nós, cando estábamos traballando nesto, víamos que estaba reflexando en realidad a problemática que tiñamos nós ou que tiñan outras comunidades como Madrid ou Valencia, que tamén se enfrentaron á situación de que un organismo acreditado na súa comunidade non continuara traballando, e plantexábanse distintas posibilidades. Aquí pretendemos
preténdese recoller previamente o que estábamos todos baraxeando, quen sigue con eses expedientes no caso de que sexa posible, se hai outro organismo acreditado para ese país pode seguir traballando ou non. En calquera caso se prevé que se hai unha finalización desa acreditación ten que facer unha liquidación e devolución dos ingresos por servicios non prestados. Outros temas que se regulan neste regulamento máis por encima é a suspensión temporal de novos expedientes a un organismo. No caso, como vos comentaba, de que haxa modificacións legislativas nese país, no que haxa desproporción, como vos decía nun principio, que haxa unha desproporción, que haxa moitos expedientes pendientes e que realmente non estén salindo adopcións nos país, ou mellor hai que paralizar, suspender ou retirar incluso os expedientes ou circunstancias graves que o xustifiquen. A retirada de acreditación, a un organismo será tamén competencia da Dirección General, igual que é a propia acreditación. Se son causas imputables ao organismo, non poderá tener unha nova acreditación nun plazo de 5 anos. É como se establecera un propio régimen sancionador dentro do propio regulamento e o organismo está obrigado a facilitar a tramitación dos expedientes que ten en curso, incluídos os seguimentos posadoptivos. Fusión entre organismos, como vos decía anteriormente, como vos comentaba, que tamén está prevista, ten que comunicarse á Dirección General e, nese caso, como vos decía, é un caso dos de acreditación directa, que a Dirección General realizará esa acreditación directa. O modelo básico de contrato, comentábamos que en Galicia xa temos ese modelo desde fai bastante tempo, que se establece a nivel estatal un modelo de contrato, pero o que fai o regulamento é O que fai o regulamento é establecer o contido que debe de ter ese contrato, pero non establece o modelo. O modelo será aprobado pola Comisión Delegada. Como vos comentaba, esta Comisión Delegada que reiteradamente menciona o regulamento é a Comisión Delegada do Consello Interterritorial de Servicios Sociais e que estamos representadas todas as comunidades autónomas. Tenemos que traballar nese modelo de contrato para todos os organismos. Se establece tamén como gran novidade un sistema de calidade para a valoración obxectiva e continuada dos organismos acreditados para a adopción internacional é un plan de auditorías. Establece a posibilidade de realizarlas mediante auditorías externas, pero sí que se establece esa específicamente. Outra das novidades, a última, vou terminar xa de darvos a paliza en certa medida, son os rexistros que menciona o regulamento. Establece dous rexistros distintos. Un rexistro de organismos acreditados para a adopción internacional, que ao de agora, como tal, formalmente non existía. Se establece un rexistro no que van a estar todos os organismos acreditados para a adopción internacional que traballen nun determinado país terá toda a información en relación cos mesmos e se poderán consultar sin ningún problema por parte das familias para poder tomar libremente unha decisión respecto de con cal deles quere traballar no caso de que exista máis de un acreditado nun país determinado. É isto que a priori resulta bastante interesante, pero que eu teño certas, preséntame certas dúbidas, vale? É un rexistro de reclamacións e incidencias. Todos, probablemente o primeiro que pensemos será que interesante, que ben, que por fin vamos ter un rexistro de reclamacións e incidencias. Eu poñome no punto de vista das familias e penso que antes de decidir con que organismo acreditado para a adopción internacional quero traballar, pois teño un rexistro onde podo consultar todo isto, que teño un rexistro onde podo consultar cal deles ten máis reclamacións, cales foron esas reclamacións e demais. O certo é que o acceso a ese rexistro está bastante limitado. O regulamento establece quen pode acceder a ese rexistro e resulta que está bastante limitado. Eu mesma, non vos riades, eu mesma cando estaba estudiando o regulamento dixen, pois vale, quero decir que interesante a existencia, pero que limitado está. Supoño que será xa un traballo que nos quede ás entidades públicas, é dicir, ás comunidades autónomas, cando unha familia quera tomar este tipo de decisións, os que informemos de cales son as situacións de reclamacións e incidencias en ese rexistro, porque sí que é certo que as entidades públicas sí que nos dá acceso. Eu mesma fago unha crítica clara en ese sentido, porque creo que os maiores interesados en coñecer esta situación
situación, obviamente, son as familias. E intuyo, supoño, ou quero pensar que haberá algún mecanismo que facilite, porque de eso se trata, e se supón que estamos traballando sempre cara a maior transparencia nas administracións. Isto parece un pouco confuso nese sentido. En calquera caso, todos os organismos acreditados para a adopción internacional deben ter a disposición de xeito público unha folla de reclamacións nese sentido, unha folla de reclamacións específica que irá a este rexistro, tanto na súa sede en territorio nacional como a través incluso de páxinas web no caso de sedes nos países onde realiza a súa labor nos países de orixe. Obviamente, os incumplimentos poden dar lugar a unha retirada da acreditación, como non podía ser doutro xeito. Total, non sei como vou, pensei que iba a ser máis corto, pero ao final enróllome como sempre. En calquera caso, como resumen, como ideas fundamentais, creo que as novidades van centradas fundamentalmente nesta centralización das competencias, a centralización das competencias en relación coa acreditación de organismos acreditados para a adopción internacional. É o gran tema que se trata aquí, tamén o gran tema a cota de expedientes a tramitar nun país. Creo que son temas que van a ter gran trascendencia na tramitación da adopción internacional a partir de agora. O número máximo de expedientes que se establecen e os organismos acreditados para a adopción internacional con estas novas características de que sexa a través dun concurso, de que non son todos en todas partes, sino que son os que son centralizados, e dentro deles o seu réxime económico, que creo que é un tema fundamental para tomar decisións e para poder ter certas planificación. Non vou decir garantías, porque sabedes que as garantías no eido da adopción e concretamente da adopción internacional é unha palabra que deberíamos desterrar completamente do noso vocabulario.